temos un produto moito máis saudable e de maior calidade. Mira, mira por aí, aí temos a Fátima. Tô vendo ben. Sí, señor, ca súa nova mascota, unha cabra enana africana. Como nova mascota? Nova mascota, levou unha para casa, esta cabriña. Mira que bonita, é a verdade que a entendo, porque mira, non pode ser máis riquiña, máis cariñosa. Eu Fátima, propoño... pego, non damos feito bo de ti, O sea, foi ali a coñecer as cabritas de Moisés e levou unha para casa. E levou unha para casa, xa no mesmo coche, que che parece? Eu teño unha proposta que facer a todo o mundo que nos estea vendo. Buscarlle nome á cabra, porque ainda non se chama de ninguna maneira. A ti gustache así algún nombre en concreto? Oiga, é moi bonita, é moi bonita. A min gustame Macedonia. Cuquiña, a min gustame Cuquiña. Bueno, pois propoñémoslle eses dous nombres a Fátima, a ver que lle parece, pero vos podedes propoñernos tamén no número do programa, a ver que nombre vos gusta, oiches. Mandade as vosas propostas. Mirade, mandamos ali a Fátima Tanarón, porque é Moisés quen ten estas cabriñas ananas, Cabriñas ananas, que ollo. Pode ser máis con 8 meses, nada máis. Sí, señor. Que lles pasa? Só miden 50 centímetros, pesan pouco máis de 20 kilos e teñen partos complicados. De feito, soen acabar en cesárea, pero Moisés entendes perfectamente, mirade para aí, a granxiña que ten de cabras ananas, e non me extraña que Fátima se enamorara delas e levase unha para casa. Mirade para aí, vos. Besito, un besito, un besito, un besito. DJ Alfo da Hora Galega. DJ, bé. Moisés, esta é a pequerrechiña. Eu xa bauticei, xa lle puxen Hora Galega. Que che parece? Está ben, está moi ben. Morreu ya nai, non? Sí, morreu ya nai. Entón hai que dalo vive. Correcto. Ai. Ai, que ansias. Sí. Ai, que ansias, Dios mío. Allamos. Leva sin comer desde as 5:30 da mañá. Claro, cada cantas horas ten que comer. Antes comía 5 veces ao día e agora 3, 4, como moito 4. Bueno, Moisés, estas son as túas cabritas. Pues sí. Cabrita africana e nana. Sí. Como chegas a ter esta regua de cabrita e nana? Home, traendo en principio unha parexa que se trouxe de Valencia e depois se foron reproducindo. Ahora mesmo hai 7 madres, un macho e 14 crías. 14 pequerrechiñas destas, que tempo teñen? Pois hai 8 que naceron o día 31 de diciembre, o día de fin de ano. E cada canto crían? A ver, a min dame unha camada ao ano, non me dan máis, porque non as desteto. É curioso que as nais son noviñas, non? Crían a partir de que aproximadamente que 8 meses. Sí, máis ou menos. Pero isto non as crías ti sol, porque tes a axuda tamén dun veterinario de man que botan a man con elas, non? Por supuesto. Coñecémolo a Bruno? Sí. Veña, vou chamar por ele. Coñecemos. Bruno, ti és o veterinario que lle botas unha man aquí a Moisés coas súas cabritas. Sí, nada, en principio, bueno, son unha raza de cabras que está moi adaptada porque, a verdade, levan moitísimos anos criándose en Galicia, entonces, ao final, a pesar de ser africanas e dun tempo que a priori é moito máis seco, sin embargo, son animales que se adaptan perfectamente. Falábamos de que hai moita cría, son un animal que ten as súas limitacións á hora de, por exemplo, de ter crías, non? Porque polo seu tamaño limitas un chisquito. Claro, estas que vemos aquí en concreto, de feito son grandeciñas para ser cabras enanas, pero sí que hai outras que son, bueno, razas máis pequenas, liñas máis pequenas de selección, que ao final, bueno, é un pouco como en todas as especies, se vai seleccionando por tamaño e nos acaba por dar casi sempre problemas de parto. Estes que tamaño suelen ter, máis ou menos? Estes normalmente alcanzan os 45-50 centímetros de alto como moitísimo. E de peso, eu collín aí unha pequerrecha, que 20 kilos? Sí, por aí máis ou menos, 20-30, sí, bueno, aquí ben sabedes que nos gusta dar ben de comer, entonces aquí collen bastante peso os animales. Tan rechonchiñas todas, non hai queixa, verdad? Barrijolas. Agora está unha época de cría, non? Agora xa pasou a parideira, sí, normalmente estos animales veñen a parir os primeiros meses do ano, entre diciembre, xaneiro e febreiro sobre todo, é cando están en parideira e cando máis crías hai. Tu fai como si nada, vale? E máis eu, marchamos, pero non lle dixas nada, así disimuladamente, marchamos. Ai, que bonetiñas son, que bonetiñas que son, que maravilla. Bueno, María, sabes que na miña aldea, ali